¡Hola, gente de ciencia! ¡Hola! En el anterior vídeo vimos los diferentes tipos de esfuerzos a los que pueden estar sometidas a rochas. Sí, ya sabedes que estos esfuerzos tienen que, pues, diferentes resultados en función del tipo de rocha sobre la cal actúan. Entre ellos están las dobras de por iso Adela, fui otro día a la Malpica a enseñarvos una dobra en directo. Ahora mostraremos vos las diferentes partes de un dobramento. Imos a usar unas toallas para crear un oso modelo, y así vos también lo podéis hacer en la casa. Estad atentos que imos a lo. Primero, dobraremos las toallas a mitad para después colocarlas una encima de otra como si fuesen estratos de acodia terrestre. Ahora que tenemos estas toallas superpuestas a xeito de 5 estratos rochosos diferentes, imos a aplicarles lentamente unas forzas o esforzos tectónicos de compresión. ¿Preparado, Xacobo? ¿Me sí, ayudas? Sí, espera que te voy a ayudar. Venga, aquí estamos. Una, dos... Listo. Tres. Ahí está. Perfecto. ¿Sí? Perfecto. Bueno, pues te deixo porque ya expliques así. Gracias. Las dobras son deformacións plásticas e continuas, puesto que no rompen la estructura de las rochas. Ahora que tenemos nuestro modelo listo, vamos a mostrar los diferentes elementos de una dobra. La línea de charneira o eixe de la dobra es una línea imaginaria que une todos los puntos de la charneira, que es la zona de máxima curvatura de cada una de las rochas de la dobra. O plano axial es una superficie imaginaria que pasa por las líneas de charneira. Este plano divide a dobra en dos partes llamadas flancos o limbos. Pero seguro que vedes mejor en este modelo de plastilina que fixemos. Esta lámina sería o plano axial. A crista da dobra é o punto máis alto dunha dobra coa superficie convexa, que no noso caso coincide tamén coa charneira. Pero se inclinamos máis o pregue, fixadevos que agora xa non coinciden, pois a crista queda aquí e a charneira aquí embaixo. Este é o suco da dobra, que é o punto máis afundido desta superficie cóncava. Aquí tedes a parte máis interna da dobra, é o que denominamos núcleo. Atentos agora a isto. A verxencia é o ángulo delimitado entre o plano axial e o plano vertical. Verémolo mellor no noso modelo de plastilina. Este plano é o axial, este de aquí é o plano vertical. Entre os dous delimitan un ángulo duns 20 grados. A inmersión ou cabeceo da dobra é o ángulo formado polo eixe da dobra e un plano horizontal. No noso caso, formaría un ángulo duns 20 grados. Para describir a posición dos estratos da dobra, utilizamos o buzamento, que é o ángulo de inclinación que forman as superficies dos flancos cun plano horizontal imaginario. Para coñecer o sentido de buzamento, un dos trucos que podedes usar é imaginar que deixades caer unha pelota polo flanco. O movimento da pelota indicaranos o sentido. No noso caso, diríamos que buza cara dereita. Para achar a dirección ou rumbo da dobra, usaremos un compás que nos indicará o ángulo que forma o eixe da dobra co norte do noso compás. Neste caso, o rumbo da nosa dobra é duns 100 grados cara ao leste. Bueno, moi ben, Adela. Estupendo, que interesante foi todo isto. Como me gustaría ahora mostrarles a esta xente unha dobra enorme que temos en Quiroga.
a dobra de Campodola, coñécela. Coñécela. Na Serra do Courel. Uh-huh. Eu, se vos parece, macho, paralo, deixo-te aquí con eles, vale? Para que lle expliques aos nosos seguidores como é a clasificación das dobras. Moi ben, vai indo. Pois marcho, que teño que marchar, ata logo. A clasificación das dobras podemos facela en función da súa antigüidade, do grado de compresión dos flancos, da simetría e do grau de inclinación. Pola posición dos estratos, atendendo a súa antigüidade, falaremos de anticlinal, onde os estratos máis antigos dispóñense no núcleo das dobras. Se vos fixades, parece a letra A. Os inclinal. Nel, os estratos máis modernos dispóñense no núcleo do dobramento. Este parece a letra U. Atendendo a súa xeometría, diferenciamos as dobras en simétricas e asimétricas, segundo se o plano axial o divide en dúas partes iguais ou non. No noso caso, temos unha dobra asimétrica, e para que fose asimétrica, un dos lados tería que ser moito máis grosso que o outro. Se atendemos ao grao de verxencia ou inclinación do plano axial, clasificámolas en rectas cando o plano axial aparece vertical. Inclinadas cando o plano axial ten unha inclinación inferior a 45 grados. E deitadas ou volcadas cando se aproximan á horizontal. Polo grado de compresión nos flancos, dividímolos en isópacos se os estratos conservan a súa espesura en toda a dobra, e anisópacos se teñen un adelgazamento nos flancos. Por último, temos a asociación de dobras, xa que rara vez aparecen illadas. As máis representativas son os anticlinorios, fixade vos, e os sinclinorios, que forman un conxunto con aspecto de sinclinal. Ben, eu rematei. A ver por onde está Xacobo. Xacobo, estás aí? Hola Adela, sí, xa cheguei e saquei unhas fotos ao pregamento de Campodola Leixazós para que as vexades. Este sitio é unha auténtica pasada. É un lugar único dentro de Europa. Ten categoría de monumento natural en Galicia, pero é de importancia xeolóxica a nivel internacional. Aquí podemos ver un pregamento de tipo sinclinal tumbado que se produciu hai máis de 500 millóns de anos. Bueno, xente de ciencia, despedímonos, aburiño, ata o seguinte vídeo.